señoras do PP, deputados do Grupo Parlamentario Popular, teñen que decidir si queren volver a esto, o perejil e a agulla con estas consecuencias de morte, ou si queren, como pretende a lei, conseguir isto. 0 embarazos non deseados e 0 abortos. Ca lei de saúde sexual e reproductiva, ca educación e cos objetivos que permiten non ter que chegar ao aborto. Co que voten queda demostrado o que queren. Está claro que a cidadanía... Moitas grazas, señora Cuña.